coñeceremos un artista que adicou gran parte da súa vida á transformación dun pequeno conxunto de casas situadas no lugar do Carballal, na canguesa parroquia de Coiro. A súa vivenda tornou cos anos nunha especie de museo, pois está ateigada de obras de arte, ademais de moreas de curiosidades e mobles rechamantes. Veredes que non ten desperdicio. O fantástico fogar de Camilo Camaño. Boas tardes, Camilo. Boa tarde, boa tarde. Non sei como fixemos. Como vites por aquí, esta é a parte traseira, ademais da máis humilde das tres edificacións que compoñen o conxunto da Mangallona. Pasade. Pasamos entón. Entón entramos xa directamente na túa habitación, no teu cuarto. Claro, cando facemos as visitas guiadas, esta é a última parte que se visita. Esta é a parte onde eu vivo, si se pode chamar vivir, non a miña vida. Din pola zona que é unha casa que ten moita historia. Sí, Casa das Luces, Casa das Brusas, Casa da Mangallona. Que é a Mangallona? A Mangallona, pois era Doña Leonor Fraga, descendente de don Juan Fraga, o intendente nas Indias, e, bueno, chega aquí e asenta nesa casa que quedou a poeira despois da morte dela, e que foi escola, chamouse Escola da Mangallona, e por iso eu lle sigo chamando a Mangallona. Evidentemente había que honrar a ese personaxe, non? You started skipping in a running race. 5 meters from the finish line you fell from grace. Vexo que estás rodeado de obras de arte. A que te dedicas? Fai máis de medio século que me dedico ao mundo da arte, aínda que tiña que compasinalo porque toda a miña vida a invertín nestas tres edificacións, ou 4, non? Hai 11 salas, das cales 10 están repletas, ateigadas de obra miña e unha dedicada a outros autores de firmas importantes dos 5 continentes. Para min é a maneira seguramente utópica de contribuir coa mellora da calidade de vida do conxunto da humanidade. Here comes His Highness, followed by my friend the air. E aquí tes un salón obradoiro. Sí, pois como cada rincón do conxunto sempre hai pezas para poder traballar. Como podedes ver, aínda que contaba con vos, aquí non se moveu nada, ese desorden é como me aclaro eu. Entón están os pincéis, están as gafas, están as plumas, están os bolis, están os... bueno, e obra por todas partes. E aquí xusto diante do sofá tes unha fiestra que olla para o mar. Sí, aínda que estamos a 3 kilómetros ou aproximadamente 3 kilómetros do mar, e aínda que a min me gusta sempre estar casi en penumbra, pois teño todo baixo, menos esta fiestra que a teño a media, porque vexo Cangas desde Coiro, e vexo o mar de Coiro. I left my place one night alone, just looking dazzling, gorgeous I know, the twinkle in my eye. Vexo aí o que parece ser unha cociña. Bueno, cociña, eu, como non vivo casi... non vivo físicamente porque non teño tempo vivir, pero sí que a cociñiña, que é minúscula, polo menos desayuno aquí, despois comer como coa miña nai que aínda vive, coa miña irmán menor, e cear, pois, ceo por aí. Ahora que estamos de furanchos, pois polos furanchos. E falando de comida, vexo aquí que tes un cadro que é a derradeira cea. Sí, pois aquí tamén quería estar rodeado da miña xente. Pero son coñecidos teus? Son coñecidos todos, sí. Non é retrato, pero bueno, son coñecidos todos porque son bocetos feitos das ceas que nos facemos, dos encontros e tal. E está a cultura arriba, a arte tamén, a amizade, o mundo, os manxares e o amor. Que pasa? Que eu
pretendía que fose a obra única para estar con espacio e resulta que teño sitio malamente para estar de pé. Entón es un minimalista frustrado. Evidentemente, porque son incapaz. Eu creo que a deformación propia do coleccionista, non? Camilo, poderías nos ensinar o seguinte espazo? Pois o seguinte é unha biblioteca con moita obra, non sei ni siquiera cantos volúmenes hai, pero comprobarédelo vos. Imos alá. His fate, he looked confused. Well, I just missed a lot about you. Bueno, e esta é a biblioteca, que non é biblioteca só, é biblioteca, fonoteca e videoteca. Eu creo que hai un montante importante de cada unha das especialidades, non? A parte máis importante é a referida á arte, pero depois pois é moi plural, non? Hai desde dramaturxia hasta ensayo, poesía e demais. De todo isto de aquí, ti liches todos os libros? Non todos, porque hai libros que son de consulta, mera consulta, moitos son para ler, outros son para contribuir coa investigación e outros son de colección. Eu son bibliófilo, aparte de outras moitas cousas, non? E a biblioteca sería a entrada da casa? A entrada desta parte, porque ten dúas entradas, porque estes son edificacións anexas. Bueno, esta parte, que é a terceira parte, como vos decía, ou a cuarta, aínda non rematou, polo tanto, imos entrar a que chamaríamos Casa do Artista ou Capela. Pintor que sigues el rumbo de tantos pintores viejos, aunque la Virgen sea blanca, píntame angelitos negros. Carai, Camilo, que contraste, que diferenza de espazo. Sí, esta foi concebida como para acubillar esas pezas de colección que tiña e, sobre todo, coa obra de corte sacro que fixen en Lucena, que fora convidado por o amigo Paco Bujalance, e impresionoume muitísimo a forma de celebración da Semana Santa e da imaxinería, non? Pareceume realmente importante. Entonces, pois mira, é un espazo que me pareceu interesante. Tes un confesionario todo. Confesades os pecados aquí? O confeso eu. Sí, hai un púlpito e hai un confesionario, bueno, ademais coa vestimenta. E para que ese oco dai arriba? Como comentaba, é capela ou casa do artista. Aí hai un camastro, hai un pequeno aseo, hai un obradoiro e hai unha cociñinha, todo é micro, pero sí que é importante porque cando temos artistas de intercambio ou colaborando en algún encontro, pois poden vivir aquí con absoluta independencia. E aquí tamén temos como se fose para unha misa. E que son elementos que sen darlle ese carácter de capela. De feito, oficiouse algunha vez, ao mellor algún oficio máis laico que sacro, pero sí que se oficiou. E hai, bueno, petos de ánimas, hai un Cristo que é impresionante, hai un icono que é impresionante, e que é desas pezas singulares que hai que ter o orgullo de conservar. E con isto o único que nos queda por ver sería o xardín. Desta parte, sí. Pero nunca te acordaste de pintar un ángel negro. Camilo, impresionante esta obra. Bueno, pois forma parte das últimas pezas en escultura e quere representar un pergameo e o libro coas follas lidas tranquilas e as follas rebeldes son as que aínda están por ler. Esta é unha peza vanguardista, pero dentro deste pequeno espazo
Pois hai obras diversas, hai varias obras miñas, despois hai obras de Jandro, de Quila, de Xaime Quesada e máis a Cisclo, e de Xoán Parcero. Este é o primeiro autorretrato en escultura, que o pobre está roto porque lle cae encima esa empresa, co este temporal rompeuse esa esquina, e bueno, e pouco máis desta terceira parte. Cando queirades, sigue estando ao voso dispor as outras dúas partes. Pois foi un verdadeiro prazer coñecerte, Camilo. Estamos encantadísimos e temos moitísimas ganas de voltar e pasar máis tempo e coñecer todas as historias da Casa da Mangallona. Pois o prazer é compartido. Grazas a vos, eu tamén pasei un bo rato. Foi moi acelerado, moi telegráfico, pero confío en que volvades. Merece a pena. Chao. Grazas, chao. Chao.